Punto segundo, dar conta de decretos de alcaldía e de asuntos varios. Dase conta a relación de decretos de alcaldía do 24 de xaneiro ao 21 de febreiro de 2019. Dase conta da relación de facturas de servizos e suministros dende o día 24 de xaneiro ao día 20 de febreiro de 2019. Dase conta do decreto da aprobación do período medio de pago do cuarto trimestre do exercicio 2018. Dase conta do cumprimento da obriga trimestral de suministro de información das entidades locais ao Ministerio de Facenda con relación aos datos referentes ao terceiro trimestre de 2018. E dase conta do informe trimestral de intervención e tesorería do cumprimento da Lei de Medidas de Loita contra a Morosidade, referida ao cuarto trimestre de 2018. Dase conta do escrito da Real Academia Galega de Belas Artes de 30 de xaneiro de 2019 sobre a concesión da medalla de ouro Marcial de Aladid á Coral Polifónica de Betanzos. Punto seguinte.